Récord de prezos no Percebe en Aguiño. A primeira xornada forte de campaña deixou cotizacións altas na lonxa, con medias que superaron os 80 euros e picos por riba dos 130. A primeira gran marea da campaña na zona sur deixou cifras que sorprenderon mesmo aos máis veteráns. Despois de varios días de temporal e apenas actividade, o Percebe chegou á lonxa cun tamaño e calidade moi por riba do habitual nestas datas. Así foi o primeiro día de marea, o primeiro día de Percebe desta cosecha de aquí de sur, por debido ao mal tempo, pois dóusenos unha moi boa cotización en lonxa e ao mesmo tempo pois o Percebe era de boa calidade, ao quedarse un poquinho mar pois podemos traballar mellor. Subastáronse ao pé de 500 e pico de kilos e foi a un precio moi bo porque sacamos unha media de 80 e pico de euros. As primeiras paradas da poxa chegaron aos 135 euros o kilo e mantivéronse durante boa parte da mañá por riba dos 100. Houbo tamén lotes arredor dos 90 euros, pero casi ningún baixou dos 40 ou 50. Todo isto permitiu acadar unha media considerada espectacular para un mes de novembro. As paradas foi a primeira a un pouco máis de 135 euros o kilo, pero mantúvose bastante nos precios de 100 euros, un poquinho superior a 100 euros, e despois baixando tamén houve bastantes lotes que foron sobre 90 euros, e iso que dá pé de que chegará unha media tan alta, porque despois poucos lotes foron a 40 ou 50 euros. Entonces, nós creemos que é unha media pois espectacular, para aunque sea o mes de noviembre, creemos que poucos meses de noviembre pois que se alcanzou esta media tan boa e, bueno, por a parte do que é da cotización e da demanda hai unhas moi boas, pense moi boas perspectivas, pero, bueno, vamos a esperar a ver, vamos a ser cautos, porque tamén Percebe estáse vendo que temos pouco, sobre todo de calidade, e entonces pois hai que ser moi cautos. O mal tempo condiciona boa parte da campaña. Para garantir días de traballo, a confraría adoita abrirse en novembro, cando aínda non está asegurado nin o vento nin o estado do mar. En decembro explican que ás veces só poden saír 5 ou 6 días en todo o mes. Cando máis podemos ter cifras máis sobre este nivel, pois é cara a decembro, non? Que cando as datas son máis próximas ao Nadal. Pero, bueno, dentro do que cabe, pois a ver todo o que veña que non se deteña. O Nadal cando veña, pois xa será o que sexa. Por eso, nós hai veces que debido a este recurso e o que o Percebe en sí, pois abrimos sempre en novembro por a simple razón tamén de que, debido ao mal tempo, pois non sempre se pode traballar a gusto. Entonces, en decembro, pois son épocas que, con tan mal tempo que fai, igual vamos ao mellor no mes, ao mellor 5 ou 6 días. Por decir algo, entonces, claro, temos que asegurar un pouquiño a campaña para coller agora en novembro algún Percebe e vendelo ben, e despois en decembro, pois, se temos posibilidade de ir ben, e se non, pois regularemos como sempre, según o recurso e según os precios, claro. A demanda tamén comeza a notarse polas ceas de empresa e encontros previos ao Nadal, onde o Percebe continúa sendo un dos produtos estrela. En novembro pois tamén se dá o das cenas de Nadal, non? Destas datas, cenas de empresas, entonces axuda moito o que é a demanda, pero, bueno, si cabe destacar que en decembro pois sí que vai a subir un pouco máis, ou debería de subir un pouco máis a demanda, non sei se o precio, porque hai máis mariscos que o Percebe, pero o Percebe sigue sendo un dos reis do mar, como nos lle chamamos, e ao final pois sempre ten esa valoración. A confraría asegura que o Percebe deste primeiro día foi moi bo. Despois de 2 xornadas a semana pasada onde casi non puideron traballar, consideran que agora comeza realmente a campaña. O Percebe deste día, que foi a tan boa media, foi considerablemente moi bo, porque, claro, ao quedarse o mar, por eso comentaba antes de que para nós foi como se fora o primeiro día de Percebe desta cosecha, desta apertura, porque os outros 2 días da semana anterior que se abreu foi case como se non se abrira, ainda que tuvo moi bons precios, o Percebe era moi inferior. Entonces, agora é cando vai un pouquiño compasado o que é o tamaño, non? O tamaño en sí que merece este precio. Con boas expectativas, pero tamén con prudencia, os percebeiros de Aguiño encaran o último tramo do ano pendentes do mar e do mercado.